E pensar que aquela noite todo era aínda posible. Non debera escribirche hoxe, Manuel, pois ti que me dis que o faga eu todos os días, releas as túas canto podes. Pensei que me iría facendo e que non me faría tanto efecto. Pero, estando lonxe de ti, volvo recobrar con facilidade o meu carácter. Entón, hei de confesalo, póñome tristeira no meu interior e fago reflexións arredor do matrimonio e da inestabilidade dos sentimentos humanos. Pero a pesares diso, quérote moito e perdónocho todo facilmente. Pero a pesares diso, quérote moito e perdónocho todo facilmente. Mesmo que me digas que che gustan outras mulleres. O que non podo, nin poderei perdonarche nunca é que me digas que che gustan outras mulleres. Non te esforces, Rosa, todo vai ser como foi. Como sería, mediar ou non, esta noite de incertezas. Quen anda aí? Veño de ver o mar, sabes, estaba maino, tal que canso, como nós gustábamos de miralo. Quen és? Pouca cousa, apenas un ventiño de esperanza fuxidiza. Ou, se cadra, nin iso. Non me recoñeces logo de tanto tempo xuntas? Que buscas nesta casa? Nada que poida topar xa, miña amiga. Ves para levar a ela? Non, a ela non, se cadra a quen ela máis eu puidemos ser e non fomos. De que falas? Eu enténdome. Que mal lle poido para a vila levar tan cedo? Ningún aínda, só veño para lle dicir do camiño a certas sombras de tempos andados. Virán a lle falar por ben, non si? Quen o sabe? Señora, non consinta que enrede esta fantasma. És moi cruel volvendo aquí esta noite, para me dicir que xa ves de ver o mar. E elas seguen aí, facéndonos mofa. Creches que se arredarían de nós o lle dar gusto e vivir o seu antollo? Non, Rosa. Mira, son as nosas obras inéditas. Mentres eu dou conta delas aquí, Manuel, sempre tan pulcro, tan cuidado da nosa memoria, fai outro tanto na casa, coas cartas, cos secretos, coas confesións, con canto de feble verdadeiro ou en nós. Non quixera desposarte sen compasión nas ilusións que acariñamos nesa carta hai tempo. Pero ti sabes quen son e podo falarche. Coñeces de con máis fondo os meus sentimentos. Nunca rematarás como as soñaches. As sombras que tanto nos levan ferido convencerante unha vez máis de que a vida, sen sufrimento, non paga a pena vivila. E eu serei fiel a ese convencemento sempre. Iso permitirá que, como poeta, renazas en cada verso, pero impedirá que, como muller, sexas máis cousa que os fillos que xuntas trouxemos ao mundo. Alexandra, Adriano, Ovidio, Gala, Amara e Valentín. Alexandra xa coñeces, tela contigo esta noite, pero os outros non. Adriano morreu no viño, o pobre. Os xemios son Ovidio e Gala. Amara naceu na Coruña e Valentina naceu morta en Santiago. Eles son canto de nos queda de certo. Sabes, fixen de ti unha muller fecunda e unha poeta sentida. Señora, ben sabe que onde prendo eu, debe mandalo ao repouso. Deberas reparar niso antes de te encobeirar en nós como fixeches. Non quixera que sufrixe máis do debido. Deixa que rolde coas sombras un chisco, prestaralle, non ha de ser de ti de que morra. Que máis ben? Vimos todas. Pero a pesares diso,
quérote moito. E perdónocho todo facilmente. Mesmo que me digas que che gustan outras mulleres. O que xa é moito dicir. Con canta facilidade apousenta mentira na alma dos sustos, non si, bella amiga? Quen és? Déixame que o decida. Ose son o espírito que o nega todo, e non sen causa, pois todo canto existe na terra debera derrubarse. E sería, aínda mellor, que non existise nada. Saiba, señora, que para min xa non hai máis cousa que aquela que vos coñecedes cos nomes de mal, destrucción e pecado. E non obstante, vela que acudo unha vez máis o seu chamado, disposto a lle servir de mortalla as moitas penas que vos aqueixan. Aurelio, és ti? Por moito que miro alrededor, non ves outra sombra a tua beira. Vese que non miras ben. Por certo, que era iso? O que? O que declamaches antes. Unha versión libre e non moi respetuosa do posto en boca de Mefistófeles, por Goethe, nunha escena do seu inmortal Fausto, da que rillota e convenenciadamente só lembrei o que conviña ao caso. Segues amando o teatro? Máis do que la min, e ti? Non me faga rir. E por que non sei o que veño? Queres ser Lady Macbeth? Eu serei Bosco de Wickham. Queres ser Desdémona? Eu serei Copa, Puñal, Belén. Queres ser Julieta? Eu serei Romeo. Virou toda, non? Quen? Lady Margaret. Faltará un bo anís para min nesta casa? Debe quedar un pouco aí, no chineiro. Tan mal van as cousas por non ter máis que esta cativeza? Mal é dicir pouco. Cheguei de Madrid con 5 pesos e xa non me quedan máis que 3. E non penses que gastei un só maravedí en nada. A min non me tes que dar contas, Rosa. Todo se foi de pagar os que fixeron equipaxe e a mercar varias cousas para casa. Entras que, polo visto, non se atopaba un bo anís para os amigos. Que amigos? Os que me queda, se me queda algún, nin veñen nin beben. Si se deixara levar do demo mentres asistiu, Fasme deixar o ver as horas. ben sabes que a mí non me convén. É a quen sí? Perdoa que me meta no que non me importa, pero rame a curiosidade. Por un casual, despois de exercer, de filla exemplar, de nai perfecta e de muller sofrida, quedache tempo para exercer de poeta? 4 versiños de vez en cando e pouco máis. Espero ter a fortuna de os poder ler esta noite. Non pagan a pena. Tan malos son? Viñeches para alegrar a noite. Lembras, non para falar de poesía. Ti e máis eu nunca soubemos falar de outra cousa. Pois deberamos. Vaya, e eu, insenuo de min, que quería ser o convidado de honra esta noite, porque a máis aplicada das miñas discípulas lle gustaba saber lo que de verdade pensaba o seu mestre desde que levaba escrito dende a derradeira vez que se vira. Só son 4 cantares en dialecto galego, cousas do Manuel. Se por aí fose, ata as novelas terían que escribir así. Bendito regionalismo, leva preso, meu amigo. Son esas as augas nas que queres que naufrague a túa poesía? Ou é tan só outro dos apoios que tu home precisa para satisfacer as súas ambicións políticas? Son poemas, só iso. A mí non me mintas, Rosa. Non quero falar máis deste asunto. Cun asesor literario na casa teño bastante. Foi el tamén o asesor da gran mentira que vai ser esta carta? Por certo, onde quedou esta vez o meu amigo da alma? En Madrid. Sí, señor. Vos sitio ese para deixar estragar o talento, ou para medrarse en el. Se eu tiver exercido o meu principado durante algún tempo naquel foro, se cadra, aínda estaba vivo. Tiña entendido que non foran razas literarias as que te soterraran para sempre na praia do Orzán.
Dona Teresa, Chamabas, Manuel. teñolle dito máis unha vez que repare dos papéis que a súa filla deixa exposto aos lupos e aos dos amigos. Eu sempre lle contestei que iso non era cousa miña. Mire isto. Aquí falase do asunto da súa intimidade matrimonial que a ninguén le importa. Estaba guardada no armario. Ninguén ten por que ir mirala. Eu teño dereito a lela. Iso terá que decidir a miña filla. Sou o seu home. Os homes van e veñen. As fillas son fillas sempre. Vai dirixir a mí. Pero ainda non a recibiches. Oes iso, hai festa fora. Escoitas iso, Rosa? Ok, Ben, mira, hai festa na rúa. festa, aquí. O pé da tua galería. Son estudiantes que van de ruada. Bótalle de ese ver. No, non estaría ben. Faino por min. Ei, rapaces, que alegría vos dura a aurora. Biches, non son eu o único que cho di. Déixate de parvadas. Benvida ses a toda a parvedade do mundo, se quen de te facer sorrir. É a primeira vez que o faz, non que vai de noite. É estrano, sería o último que agardaría, como correse ou volver aquí. Por qué? Non sei, Santiago para min nunca foi outra cousa que un sepulcro, un cemiterio de vivos como lle decías ti. Nunca crin que alguén se poidera divertir así nela. Pois eu, mailo mal que me tratou sempre, fíxeno moitas veces. Teño visto tanta soidade, tanta tristura, e un ceo tan pálido sempre nela que, ai, como se envexo. Con canto pracer danzaría, cantaría e bebería hoxe con eles de caluzada. Faino, que che impide? Sei que toreaches, Fun un tolo sempre. pero eu non. De onde pensas que tiraría o valor para sair e ir con eles? Non foi valor o que lle faltou nunca aos grandes poetas. Será que eu non son nin grande nin poeta. Se polo menos tivera o pouco que se precisa para me deitar e esquecelo todo, Está ben, non saias, faremos a festa aquí. Señora, tería gentileza en me agasallar con este baile? isto é unha tolería. Non é cordura que a vostede lle sobra? Rosa, está chorando a nena. Non a escoitas? Xa vou, mamá. Agarda, non te vayas. Dixen, Aurelio, son demasiado cobarde. Rosa, a nena, non a sentes? Xa vou, mamá. Rosa, Sóltame. por favor, non te vayas. Queres soltarme? Non é certo que a nena estea chorando. Sábelo, escoita. Sentes algo? Sinto imensa pena de te ver tamén a ti reténdome do brazo. Viñeches a me confortar ou a te mofar de min como os outros. Vin porque me chamaches. E non queres saber para qué? Sei non sa, pero igualo con cada mirada, con cada xesto. Non vedes. Non estou errando. Boas, vive aquí Dona Teresa Castro. Vive. Veño de parte de José Martínez Bió, capelán da Colixeta de Iria, colle mandado de entregar un asallo da súa parte. Ponse aquí. Co seu permiso. Quere que lle dé algún recado en Xosé? Dígalle que agardo, que sigan asistindo. A sorte, a saúde como a de caose. Da súa parte. Gracias. O prezo que de común se paga por un só instante de cobardía é moi alto. Seino, non quero nin pensar o que se debe pagar polo de toda unha vida. Non veres, Aurelio, vas a despertar a nena. Dormiche na sala? Xa dormía daquela. Díxencho, non? Séase preocupar por vos, non si? Nunca deixou de facelo. Pai, non tiveches, pero marrao nunca che debeu faltar na casa. Evo,
Deus santo, cando vas deixar que floreza en ti un pouco de rebeldía? Polo que eu sei, a Santa Madre Iglesia dispuña, ao ti nacer, de máis cregos dos que precisaba, e a ti pai abondábache con un. Se por el fora, criábaste nunha inclusa. Iso non é certo. Non o é, non señor. Nunca se tive en estima, Aurelio Aguirre. E se consentín que Rosa frecuentara o Liceo de San Agustín, sabendo como sabía a túa podentía nel, foi solamente por non engadir unha nova prohibición ás que de natural se apesen sobre ela. Non che gardo rencor, pero tampouco te envexo. Desearía poder falar solas coa miña filla. Hoxe recibí un recado do teu pai. Está en Castro Ortoño. Sei que non se encontra ben e quere falar contigo. Antes de que o vayas ver, quero que coñezas toda a verdade. Non o preciso, mamá. Vete que sí, miña nena. Déixame seguir. Os Castro éramos unha familia na que certos descoidos non eran ben acollidos, e menos sendo muller. Ter unha filla solteira, e por riba sacrílega, era máis do que a honra da miña casa podía tolerar con ben. Por iso te parín as agachadas, e agachadas seguirías aínda se non fose polo teu pai que, pese a miña posición, quixo que te criaras na súa casa de Ortoño. Fun eu, e non el, quen se quiso desfacer de ti para sempre. Xa sabía, mamá. Só quería que souberas por min. Agora deberás deitarte. Se pensas ir velo mañá, terás que terguer cero. Irei de contada, mamá. Sinto terlle faltado ao teu pai tan torpemente. Non é o primeiro, nen será o último. Pensas ir velo? De vera, non? Pode ser duro para os dous. Non máis do que xa ten sido. Quixera rematar esa carta. Entendo, xa sabes como? Non, pero presumo que calquera dos fines que teña vai pesar sobre min como unha lousa toda a vida. Un dentos posibles sempre pesará menos cos outros. Cal? Ese de que foses, o sincero, pero por min que non quede. Aurelio, fomos amigos, non si? Fomos. Gracias a carta, fano por mí. Xa o diches, estás en rematar. Que lle falta? Afirma e se cadra as novas que se ocorren esta noite a quen a escribe. Non deixes que siga. Non só non teño mentes de facer tal cousa, senón que vou intentar, por todos os medios ao meu alcance, que che faga saber o que de verdade sente. Manuel chega a ter máis cousas das que de se preocupar que de facer por vos sacar da miseria. Non si, Rosa? Saiga ser bo para min, para miña nai e para a nena. Así de sincero. Así de certo. Pero a pesares diso, quérote moito, e perdónocho todo facilmente. Mesmo que me digas que che gustan outras mulleres. Ainda está por decidir se manteño iso non na carta. Pois aí a tes, rubrica con piadosas mentiras como esa. Ou dille a ese miserable, dunha vez por todas, as 4 cousas que merece. Non lle faltes diante de min. Antes de que ti souberas del, eu xa era o seu mellor amigo. Fáltele cando me peta. Ainda non descubriches que como muller quere limitar a túa existencia, as estrituras da vida doméstica e como poeta todo aquilo que satisfaga as súas ambicións persoais, particularmente as políticas? Ponte a escribir nun dialecto que só val para fechar tratos nas feiras. Escribo en galego porque quero. Déixate soa, sabendo que a soidade manca en ti máis que ningunha outra cousa. Teño a miña nai e a nena. E 3 pesos na faldiqueira, e 10 poemas en rematar, unha fartura. Tes de todo menos a estima de ti mesma, sen a que nunca chegarás tan siquiera a oír a posibilidade de ser feliz. Xa estaba privada desa posibilidade cando coñecín a él. Priváronme dela dende antes de eu nacer. Non creo que a túa nai lle gustara moito escoitar iso. Non estou dicindo que ela fosa culpable. Sen algo estima o meu consello, déixate guiar por el. Non podes pretender manter viva unha relación como esta, a costa das túas mentiras e dos teus silencios, e querer ser poeta un tempo. Non é imposible. Non é necesario. Queres que engada unha nova vergoña ás moitas que xa pesan sobre esta casa? Ti non é a culpable da lixeireza da túa nai. Se foi lixeireza, e non paixón ou amor verdadeiro a que a levou a se deixar empeñar dun crego. Pero sería se non fixese nada para facer que se esqueza. Iso só fixo ela mellor que ninguén. Ou sei que pensas que non? O que ela fixera de pouco val, se non me gardo de caer en lixeirezas propias, e xa caín bastante. En cales por todos os santos. É lixeireza querer ser feliz? E querer ser actriz ou poeta? Poida que a miña maior lixeireza sexa seguir vivindo. Quen
entendemos ter afeito da tise unha enfermidade romántica? Está ben, é unha pequena indisposición por a largueza da viaxe. Santiago nunca me prestou. Vai tanto frío nela. Debiches quedar na Coruña. Ali teñen sempre unha temperatura de primavera e un sol brillante. A piques estivemos de facer. Xa tiñamos un sitio moi bo onde por 3 pesos o mes puñan no servicio, habitación e planchado. Pero este alpendre do nabo é máis barato e ademais fían. A veces penso que a enfermidade máis sublime de cantas teñen existido é unha apoplexía fulminante. Ou unha chispa que se fire como está mandado. Mesmo impide que os vermes se ceben co corpo dun. Polas trazas, vento que hai morrer, a modiño e a presa do dor. Xa que non pode antes a tise, non o pode antes o noxo. E non obstante eu, que xa veño de velo mar, sei que aquela altura da noite, mentres nos deixábamos agasallar polas sombras, antes de que houbera cantares dos que se gabar, ou Santiña a que lle chuchar as vaguas, todo era aínda posible. Tornas facéndome mofa cando maxino que sida no mesmo sol te mostras e eres a estrela que brilla e eres o vento que soa. Si cantan esti que cantas, si lloran esti que lloras, y eso murmurio do río y esa noite y esa aurora. En todo estás y es todo para mí y en mí mesmo moras ni me deixarás ti nunca sombra que sempre más sombras ni me deixarás sombra que sempre más sombras. Somos